Os finais de curso sempre son momentos así un pouco agridulces, porque por unha parte estamos todos encantados porque a partir da semana que ven nos imos perder de vista a prona de Padiña e Xeitosa, entón estamos todos encantados, podemos descansar, podemos ir á praia, podemos tomar o sol, podemos non facer nada, que é unha actividade maravillosa. Pero por outra parte tamén son momentos agridulces porque en momentos como este pues tamén nos decatamos de que todos os anos se nos marcha xente que temos no centro. Marcha porque remataron, aprobaron, teñen un título, poden irse a buscar a vida, van a facer un ciclo, irse a universidade, etc. E iso sempre nos dá un pouco de mágoa, non? Para o profesorado sempre unha sensación un pouco rara, non? Estamos encantados de que marchen, pero por outro lado habería moita xente que nos gustaría que quedase. Pero non é posible, claro, porque facer quinto de segundo de bacharelato ou sexto de segundo de bacharelato sería unha cousa un pouco exagerada. Entón, en momentos como estes, pois non queríamos deixar pasar o momento de agradecer a todas as persoas que estiveron no centro estes anos e que agora van marchar, que axudaron a construir o que para nós é o instituto, non? Nos falamos moitas veces da comunidade educativa e é certo, porque o instituto facémolo entre todos. Facémolo o profesorado, o alumnado, os pás, as familias que veñen, toda a xente que bota unha mão, non? As asociacións que colaboran con nós, como os da Soprovida, que veñen para a horta e que traballan aí un mazo, que nos botan a mão agora con a plantación de árbore. Entre todos facemos a comunidade do Acris, non? E eu penso que iso é o valor que teñen os centros, sobre todo cando falamos de centros públicos, non? O ensino público ten esa virtude que abrimos as portas, collemos a todo o mundo, non lle pedimos nada para entrar e unha vez que están aquí intentamos que formen parte da comunidade. E iso é o que nos permite, logo de 25 anos, iba a parafrasear o tango de que 20 anos non é nada, bueno, 25 xa son nada, pero pouquiño máis, como ainda os fixen a semana pasada, pois sei perfectamente do que falo, e iso dos 25 anos, pois, nos permite ir construindo algo, non? Estamos aquí metidos medio agochados. Eu lembro moitas veces, eu comento a primeira sensación cando vin a Caldas, non? A min deronme destino nun sitio que se chamaba con un nome raro, dixen tamén, mira, que chamarse así, non se poden chamar de Caldas, non, hai que chamarse así. Cheguei a Caldas, aparquei alá por Moles Mendoza, empecé a buscar un instituto, todo o mundo me mandaba ao Alfonso VII, no Alfonso VII me decían, está atrás, e eu dicía, pero se detrás non hai nada. Entón iba para atrás e vía unha carballera moi bonita, parecía darán clase debaixo das árbores, subirán polas palmeras, que se volvía a marchar. Entón vin 3 días, non? E o terceiro día, por fin, pois, por casualidade, vin que un coche marchaba por unha pista, e esa pista debe de dar a algún sitio. Metínme, e aquí estaba o centro. Entón, aquí agochado, aquí atrás. E ás veces é importante esa imaxe, porque ao final, estas cousas medio ocultas son unha descoberta, non? E para mí foi descubrir algo interesante. Entrar, vir ao centro, ver este espazo, esta utilización dos espazos, da luz, esta forma de traballar. E entón, eu creo que é algo que debemos valorar todos. A mellor algúns de vos en este momento non o facedes, porque claro, estades aquí torturados, vimos aquí a dar unha gata, a rompervos a cabeza, pero espero que en algún momento, pois, lembredes ese paso por esta comunidade que montamos entre todos, non? Díxome expresamente que non, pero eu, como son así de teimudo e xa saben os compañeros, vou facer igual. E quería facer unha mención moi expresa aquí a Ángeles, que a temos aí, porque é un elemento fundamental no centro. Entón, eu quería que me des un aplauso. Sempre que se menciona parece que nos esquecemos dos demais, como os Óscars, que sacan a lista e decir a miña nai, o meu pai, o señor que me cortaba o pelo de pequeno, non se trata disso, simplemente que Ángeles lleva con nós moito tempo e un pouco revive todas estas cousas. E despois, se me permitides, isto xa, ten que ver co centro, pero tamén ten que ver un pouco co traballo que me corresponde a min todos os días, xa para rematar, que eu cando me deixan un micro, isto ten moito peligro, xa sabedes que eu falo 50 minutos de corrido. Cando nos toca presidir esta comunidade de veciños, que somos institutos, porque nós ao final somos iso, o presidente da comunidade de veciños, pois nos tocou ser a nós, non? E ocupamos os cargos directivos.
pois é fundamental formar equipos, non? E eu teño que agradecer a toda a xente que estuvo comigo nos equipos en estes anos que levamos no cargo, formando parte e apuntando, pero tampouco quería acabar sin decir tamén un agradecemento moi especial ás persoas que ocuparon antes a dirección do centro, Pilar, María, que son elementos que aportan unha historia, aportan un saber estar, aportan un mediar que nos permite seguir aprendendo todos os días. Entón, tamén quería mencionar e logo agradecer porque acabo de estar correndo con elas polo escenario para arriba e para baixo, polas escaleras, cambiándonos, non me mires, non te mire, dá a volta, cambia a roupa, ás mulleres, e tamén os homens que formaron o grupo de teatro, non? Estes elementos que axudan a que se monte unha obra de teatro, vindo os xoves pola tarde, mantendo o nivel de estudios, axudando a tirar do centro e representando unha obra con toda a solvencia. Entón, temos aí un elenco de actrices e actores e un técnico de son, de luces, de todo o que faga falta, hasta fai os ruidos cando fai falta, fundamental. Entón, o grupo de teatro, a xente que colaborou nos grupos de lectura, nos clubes de lectura, que este ano estaban desbordados, non cabían nas aulas, o grupo de lectura o clube de lectura de primeiro, de segundo, de cuarto, a xente que está no equipo de dinamización lingüística. E a todos os demais, ainda que non estedes en ninguna destas actividades, porque ainda que non o parece, todos estades aportando algo ao centro, vale? Todos estades facendo moitas cousas, todos estades creando esta comunidade e todos estades axudando a que isto seña o acto, a que isto seña un colectivo, que é o fundamental, non as historias de pensar no individuo, non, o importante, o fundamental é o colectivo. As liñas educativas van por outro lado, parece que nos educan para a competitividade, parece que nos educan para... Non, o importante siguen sendo sempre os colectivos. Aproveitade para facer grupo, aproveitade para facer familia e aproveitade para enchervos de experiencias dos demais, porque todo o mundo nos pode aportar moitas cousas, non? Entón, bueno, xa acabo, que me está dando aí señas o outro cabella e entonces vou acabar. Teño aquí a Merce, que xa tamén me está reñindo, que sempre me reñe porque me enrollo, teño algo aí a grabación, entonces só vou decir unha cousa, vamos plantar unha árbore, porque son estas cousas que, bueno, se pensou que podía ser unha historia bonita para celebrar o 25 aniversario, e cando fagamos o 50 veremos como esta árbore, a ver se sigue aí. Entón, vamos a aproveitar para plantar unha árbore, que é unha árbore que nos dou a asociación que colabora con nós, que son os de Asoprovida. Nada, será un dato simplemente, bueno, eu como non entendo de plantas nada, xa sabe todo o mundo que me coñece, dixeronme que era algo, creo que era un camelio, espero que seña, que non me deixe quedar mal, meterémolo aí e plantarémolo, e será un pouco a idea do que queremos facer co centro, non? Nos plantamos algo, imos regando, vos comedes, co cal colledes o fertilizante, e dai despois, pois hai as flores tan bonitas que temos e que están por aquí. Despois temos cousas como estes músicos que viñeron, que nos aguantaron hai anos e que graciosamente, hoxe, porque les deu a gana e se ofreceron e polo tanto estamos inmensamente agradecidos, venen de visita outra vez para demostrar que se sigue formando parte da comunidade, non? Entón, toda esta xente que xa desapareceron, que xa sabedes que os músicos son así está aquí Juan, pero están todos os demais, demostran que podedes seguir formando parte do antes, tedes as portas sempre abertas unha vez que marchedes, vale? Entón, nada, acabamos. Plantación de árbore e despois veredes unha pequena mostra dos artistazos que temos no centro e das cousas que podedes facer todos cando queirades, vale? Moitas gracias. Xa, sigue rápido, non me veades máis importante, que sigue a lois que non se afeitaba, fíxenos, está cuberto, non hai máis. Vamos.